Saír camiñar é bo para o corpo e tamén para a mente. Nesta xornada, coincidindo co Día Internacional da Actividade Física, a área sanitaria de Pontevedra e Salnés organizou 10 andainas saudables por outros tantos municipios. O obxectivo, dar a coñecer a importancia de facer exercicio a calquera idade. A actividade física, entre outros moitos, diminúe o risco cardiovascular, aumenta a satisfacción e prevén enfermidades crónicas. Con este tipo de actividades comunitarias tamén intentamos formar redes que os pacientes se coñezan e poder formar grupos que esta xente pois se conozca, se interrelacionen. Un dos centros de saúde que participou nesta iniciativa é o da Peregrina de Pontevedra. Quiero concienciarme con el ejercicio físico que últimamente lo tengo un poco abandonado. Mentalmente me favorece un montón, me encanta la naturaleza, en general todo el ejercicio que se hace del cuerpo es bueno para la mente. Sobre todo yendo en grupo también, hacerlo en solitario parece que es un poco más costoso de prepararse para ello, mentalizarse. Ao mesmo tempo, pero a uns cantos kilómetros da capital tamén enfundaban a súa roupa de deporte estes veciños de Ribadumia. Neste caso, optaron por unha ruta do máis natural pola beira do Umia. Isto tiñámoslo que facer máis a menudo. E canto máis a menudo fagamos, máis xente se vai a acoplar. E iso é o que temos que facer. O exercicio sempre é bo. Eu tamén o fago cando podo, casi sempre. E bueno, está ben isto. Debías de facer máis veces. Iso é precisamente o que quere o Sergas con esta actividade. A lección, dende logo, teñena ben aprendida porque hoxe tamén lles ensinaron a quentar e estirar ou a ter en conta os ritmos e rutinas. Unha loita contra o sedentarismo que se traduce nun aumento da esperanza de vida. Según los estudios clínicos, pues dicen que casi el 14% de los fallecimientos se podrían evitar si la gente tuviera una actividad física adecuada. Y bueno, por ello estamos. En primaria estamos para prevenir y entonces es nuestra misión el ayudar y fomentar el ejercicio. Ademais de en Pontevedra e Ribadumia, tamén participaron nesta iniciativa conxunta o Grove, Vilanova, Vilagarcía ou Marín.